atrás para os 21 residentes que viven nunha pensión de Vigo. O establecemento vai pechar por xubilación e os seus inquilinos, boa parte maiores vulnerables, poden quedar na rúa pola situación inmobiliaria. Atoparán un alugueiro que poidan pagar coa súa pensión? Na busca dun teito asequible, hoxe no Termómetro. Qué gran reto estos en día, verdade? 12:47 minutos, seguimos aquí en directo no Termómetro. Que fíxense vostedes, estas persoas que denuncian que poden quedar na rúa tras esta decisión de peche estaban pagando 200 euros por esta pensión. O Concello asegura que sí lles buscarán algún tipo de solución habitacional. A pensión máis antiga de Vigo prepárase para botar o peche por xubilación. Farano o vindeiro 31 de decembro logo de 55 anos en funcionamento. E malia que a falta de relevo é un drama en si mesmo, esta clausura supón ademais unha abafante conta atrás para os 21 residentes que facían vida dentro. Trátase de persoas vulnerables, con humildes pensións e que pagaban con moitos forzos 200 euros ao mes do Hostal Nosa Señora do Carme. O problema é que, tal e como está o mercado da vivenda, o inminente peche do que fora o seu fogar deixa os seus residentes sen opcións. Por un lado, os servizos benéficos para a vivenda teñen listas de agarda, e por outro, unha habitación en Vigo xa non baixa dos 400 euros. Isto deixa a 21 persoas en risco extremo de exclusión social. E é que está claro que as pensións non dan subido ao ritmo do mercado inmobiliario, o que cada vez deixa a máis maiores e non tan maiores coa auga a tope escozo. Sabio ben Juan Carlos, co que falamos no Termómetro pola súa difícil situación. Estoy intentando conseguir un piso de una habitación o de dos, y aquí en Vigo no bajan de los 800 euros. 800, 950 me pidieron, en una casa 1200. Como entenderás, o vivo bajo un techo o como, unha de dos. Nun mercado que non deixa de subir, moitos enfrontanse agora a un dilema esencial. Se pagan os prezos dos alugueiros actuais, a moitos non lles queda para comer. Chegarán a unha solución? Claro, que este caso nos aboca a falar de novo aquí no Termómetro, Bernardo, a cantidade de ingresos que temos que destinar da nosa pensión ou salario a pagar un aluguer, non? Claro, e podemos ilustrarlo, Rocío, tanto para unha persoa en activo como para unha persoa xa retirada. Poñamos un salario de 1.400 euros para unha persoa traballadora. Se alugar un piso pequeno lle vale 600 euros, entre gastos e alimentación suma outros 500, luz, auga, gas, internet, teléfono, e despois transporte, seguros ou roupa sumaría outros 200 euros. Eses gastos totais de 1.300 euros só deixarían 100 euros de aforro, o mesmo que para unha persoa xubilada. A pensión media en Galicia rolda os 1.200 euros, malia que unha boa parte son inferiores aos 1.000, aínda que moitos teñen casa en propiedade, pagan mantemento, pagan impostos, van ao súper cada día, facturas, medicamentos, saúde, transporte, roupa ou se precisan axuda no fogar, os gastos poden ascender os 1.000 euros, quedando un colchón de tan só 200 euros. Queremos dicir, con case todo o ingreso destinado a cubrir o básico, queda pouca marxe para aforros, ocio ou imprevistos, unha subida de prezos da enerxía, ou un dentista, ou unha reparación, deixaría a súa conta en negativo. Por iso, pensamos o futuro incerto que se lle pode presentar a esas 21 persoas que viven na pensión da Nosa Señora do Carme, na cidade de Vigo. Piden axuda para non quedar na rúa, xa que, tal como está o mercado inmobiliario, elles imposible alugar nada ao mesmo prezo, polo que Belén quedarían nunha situación realmente vulnerable, non? Sí, efectivamente, Bernardo, unha situación moi vulnerable. Para falar un pouquiño deste tema que acabas de comentar, pois achegámonos ata aquí ata o Consello, porque hoxe tiveron un pleno no que se falou un pouquiño deste tema. Teño aquí as miñas costas pois varios dos residentes, tamén a Óscar, da Asociación de Veciños Ponte Nova de Freixeiro. Óscar, cal é o problema? El problema é que daqui ao 31 de decembro hai 21 personas que se quedan en la calle. Hoy en el tema, los partidos de la oposición en el pleno, ¿no?, nos han mostrado su apoyo, pero por parte del Concello de Vigo, como siempre, no esperamos otra cosa también, es mentira, porque han dicho de que la mitad de ellos no quiere ser atendido, cuando es mentira. Hay un montón de gente aún que ni la llamaron al centro social.
y por parte de tanto de la Asociación de Vecinos como de la Federación de Vecinos de Vigo, es el único apoyo que tiene y vamos a seguir estando con ellos hasta el final. Moitas gracias. Por aquí temos tamén algúns dos residentes, por exemplo, Manuel, cal é a súa situación que vemos cunha máquina respiratoria, por exemplo? Pues sí, tengo 2 máquinas, tengo que cargarlas y bueno, lo que dice aquí mi compañero el presidente es verdad. Nadie ha dicho que no quieren que se le ayude, eso es lo primero. Y lo segundo, la señorita que representa a Ciudadanos dijo que si no nos llegaba la pensión teníamos que ir a aparcar coches. Entonces, pues a muchos de los compañeros le ha sentado mal y por eso nadie viene al pleno. O que sí que é certo, Manuel, o noso equipo de redacción puxose en contacto co Concello de Vigo, dixeronlle que están traballando en buscar unha solución, de feito que están poñéndose en contacto un a un con vostedes, no seu caso, Manuel, o Concello de Vigo xa se puxo en contacto con vostede e ofreceulle ir para unha residencia, é así? Sí. Solamente la trabajadora social, Sofía, es la que me ha hablado. Las demás no valen una ni un duro, la verdad. Moitas gracias, pois así está a situación agora mesmo, compañeiros. Grazas, Belén. Bueno, pois o Santón, ten un marrón aquí o consistorio, efectivamente se trataron o problema no pleno, o Concello di que se vai a buscar unha solución habitacional para estas persoas, pero claro, cal pode ser esa solución habitacional? A ver, aquí estamos falando de unha pensión privada que ten unha oferta e que leva moitísimo tempo en Vigo traballando e que a xente paga 200 euros por unha habitación, que pareceme ben. E volvemos ao de sempre, é dicir, os concellos teñen unha obriga, ou deberían tela, e por eso está o 10% de aproveitamento urbanístico, verdad, que o destinaban a outra cousa, en facer vivenda social. Levamos 25 anos pasando desto, e agora veñen os problemas, porque hai que facer vivenda social en aluguer, e tendo un parque de vivenda social en aluguer, pois esta xente con 200 euros, non estamos falando de xente que non quere pagar absolutamente nada, estamos falando de xente que non ten, efectivamente, que ten pouco, que ten unha pensión pequena e que paga 200 euros por unha... Bueno, pois esa é a solución. O que pasa é que estamos tarde xa con eso. Que os concellos abran os ollos a unha realidade que o que apunta Xosé Antón, porque claro, solucións que pode ser que estas persoas durman un día nun albergue, outro día que se faga cargo Cruz Vermella. É que é tremendo, claro. Sí, pero claro, non estamos falando de solucións, estamos falando de parches. E a xente precisa solucións, porque son xente que, como estamos vendo, son moi vulnerables. Hai xente con enfermedades maiores, con pensións baixas, e é certo que chegamos tarde, porque agora mesmo non hai prazas sociais para toda a xente que hai que atender en Vigo, porque xa non son estos 21 persoas, e que hai moitísima xente en Vigo que ten moito problema para acceder a unha vivienda, xente con familias, con nenos, e que non chegan. Entón, agora, aínda que nos puxéramos ahora a construir toda a vivenda que levamos 20 anos sin construir, non chegaríamos para atender o problema. Hai que tomalo realmente en serio, porque estamos falando do día a día de moitísimas persoas que se están vendo atropeladas por esta crisis da vivenda. Sen dúbida, que nas grandes cidades hai moitas persoas cada vez máis que se están quedando atrás, por desgraza.